Entre dúas terras. Hola, que tal? Boas a todas, todos. En especial a o meu compañeiro de podcast Entre dúas terras, Carlos Cernadas desde London. Que tal, Yeah, Carlos? yeah, baby. Bueno, non dixen o grande, o único, o No, porque inigualable. eso é todo Claro, falacias. non quero Eso plagiar eres aí. ti, eso eres ti. Non quero plagiar a presentación dos demais. Ah, Aquí estamos no segundo capítulo da segunda tempada. second season. Ahora mismo ainda non subimos o primeiro capítulo, pero pronto estará. Que por certo, teño, bueno, este programa vai ir dun tema en concreto, pero antes quería deixarvos aquí que, bueno, Carlos xa o sabe porque estamos falando, non sabe o que vou dicir, pero No, que o noso vídeo da última temporada, o último vídeo, esta semana, a semana das 8 de outubro, que é cando estamos grabando, triplicou as visitas nunha semana. Por que? Non o sabemos, pero o algoritmo YouTube vai nos desilusionar un pouco. Carlos non veu estas estadísticas, pero vou enseñar agora mismo, e a vos todos tamén. Porque, dixen eu, a ver, supoño que haberá algún tipo de estadística para ver por qué. Bueno, sinto desilusionarche, Carlos, pero vais a ver a nosa audiencia. Ui, má. Bueno, ainda non estou desilusionado, pero xa estou desilusionado porque me dis que vou estar desilusionado. Vale, como podes ver, Hombre. mira, subimos, espera, que aquí non se ve, pero Oye, pero eso de edade e sexo, hombre, non pode ser 100% porque nós sabemos de xente do sexo opuesto que escoita isto. xa, pero non, isto é os últimos 7 días, como pon aquí, os que nos estades vendo, os que nos estás escoitando, vou intentar reproducir para que non vos perades nada, pero os que nos estades vendo aí a pantalla das estadísticas de YouTube. Estes son os últimos 7 días, desde o 11 ao 17 de outubro, e usuarios únicos 415, o sea, 415 persoas distintas nos viron estes últimos 7 días. O 100% non está suscrito a este canal. O 100%. E o 100% son homes. Si, non é un dato moi bo. Pero, claro, o rollo é canto do vídeo ven. Claro, eso non pon aquí, creo que podo remexer aí un pouco e velo, pero creo que eran 50 e pico minutos, pero non sei. O máis... Bueno. O que máis... Xa bastante me parece. Xa, pero vas flipar agora co seguinte dato que aí non se ve. Isto é o que máis incertidumbre me causa, desasosiego por outra parte. Regiones xeográficas principais, Italia, o 87,4%. 83, perdón, 83,4% da xente que nos ve, venos desde Italia. Serán todos os galegos emigrantes en Italia? Non sei, pero unha estadística que sí que lle mandei a Carlos estes días foi que a maioría da xente nos ve a raíz de recomendación en outros vídeos. Estou me imaginando aos italianos a ver, non sei, tutto pavarotti, pasta, espagueti, sugerido outro vídeo de espagueti, máis o capítulo final de Entre dúas terras. Non entendo por qué. E o peor é que a xente pincha. Estás te metendo nun lío, Perdón, aos nosos fans italianos, perdón. Estás estereotipando os italianos dunha maneira. A verdade é que, no, pero non é para meterme con eles, pero se son o 83%... Ole, ole, ole. No, son o 83% da nosa audiencia. A partir de agora, este podcast vai ser en italiano. Italia, te de momento xa lo sabemos facer así, pero... Italia te amamos. Pero metemos mellorar. Bueno, pois eso, nada máis, era a anécdota esta. Sin subtítulos o 91,3%. E o restante con subtítulos que nós non puxemos. Non sei, un día hai que probar a ver que nos subtitulan aí, pero bueno. Claro, sí, o automático, non? Sí, ao mellor se é automático en italiano, pois ao mellor por calquer motivo lle gustan. Non sei, se revisamos algún grupo italiano, pode ser. Algúnha cousa ao mellor do vídeo de Raúl, sabe Dios, non sei de onde son. Son británicos. Non sei, bueno, da igual. Non me sona, Bueno. Pero sí que é unha movida rara. Si hai alguén
da audiencia que teña unha explicación para isto, por favor, que non lo explique. Bueno, pois eso, era unha anécdota. E agora, unha cousa que se me ocorreu tamén facer agora e non ao final é, por favor, xa que nas estadísticas a maioría da xente ve o sea, hai moita xente que ve todo o vídeo, pero a maioría da xente ve o principio hasta o final, hasta a mitad ou así. Entón, vou dicir agora, por favor, dádenos ideas nos comentarios de que poden ir os programas, porque nos estamos rompendo o coco nós a ver que vos traemos, que sea algo interesante. Entón, xente que nos escoita, xente que nos vedes en YouTube, por favor, tanto en iVoox como en todas as plataformas nas que esteamos, que de momento son iVoox e YouTube, a ver, prometemos mellorar, xa sei que o decimos sempre, pero poñédenos algunha idea sobre que falar ou que analizar, e nós, ainda que sea dentro de 4 vídeos, leemos todos os comentarios igual, así que poñédelo e xa está. E agora vamos, xa que me metín cos italianos, que non me metín, pero eso, vou me meter con máis xente, vou sacar un tema a colación que encantoume como acabas de enlazar as dúas cousas. Xa que me metimos, vou me meter con máis Sí, xente. o sea, pode ser o segundo e último capítulo de Entre Dúas Terras. Bueno, este tema sugerironme, xa falamos en algún podcast, esta suxerencia, vouna usar, porque non tiña ideas e dixen, pois ao final vouna aplicar. Este podcast vai ser sobre, a ver, o noso amigo non nos dixo, tedes que facer un podcast sobre lisiados. Eu non vou... Sobre que? Lisiados, xente lisiada, non. Vamos a chamar xente con que superou as súas discapacidades, non? Foi capaz de triunfar na música tendo algún tipo de discapacidade. A ver, é un tema interesante, non vamos a burlarnos de ninguna discapacidade, por suposto. Bueno, estudiei un pouco o tema, bueno, hai bastante xente coñecida, de feito levei algunha sorpresa que non sabía en algún caso. Entón vamos tratar eso en concreto. Eu non sabía, eu non sabía, a min, eu estou tan sorprendido como vos. Me gusta. Sí, é verdade, dou fe que Carlos non sabía nada. Procuramos facer isto sempre, se eu preparo un programa ele non sabe, se ele prepara un, eu tampouco sei de que vai, así mellor, porque así é sorpresa para todos. Bueno, vamos a empezar xa, sen máis dilación. A discapacidade máis común da xente con éxito, porque claro, a mellor hai máis xente que lle falta un ollo, que triunfan no mundo da música, pero a nivel local, pero... Pode adivinar, pode intentar adivinar. Sí. Porque ibas a decir a discapacidade, bueno, sí, iba a decir a discapacidade máis común. Hai unha palabra máis inclusiva que non sea discapacidade. Eu creo que a máis inclusiva, xa estuve pensando, non... Bueno, eso. A dislexia non conta como discapacidade, non sei, pero eu non a contei. O digo porque é común, entonces, bueno. Xa, pero claro, non sei tampouco, é difícil saber quen é disléxico dos músicos. A ceguera? Sí, sin dúbida, esa é, porque eu apuntei aquí os máis coñecidos, pero realmente había un montón de xente que era cega, non? Bueno, eu apuntei aquí os máis coñecidos, vou poñer solo un, o que a mí me parece o máis importante, pero quedáronse aí, porque vou explicar un pouco do que lles pasou, e vou tamén poñer un cachiño pequeno de algunha canción, e así. Obviamente, como cegos son moitos, pois vou poñer solo o do que máis importante me parece. Bueno, vou nombrar a outros, como Ray Charles, por exemplo, José Feliciano, Joaquín Rodrigo, que este non sabía que era cego. Joaquín Rodrigo, para que non o saiba, é un guitarrista español que fixo o concerto de Aranjuez. Joaquín Rodrigo era cego? Sí, quedou cego aos 3 anos ou así, máis ou menos. Non sabía. Eso, un representante en Eurovisión de España, que se non me equivoco foi 2 ou 3 veces, Serafín Zubiri, Andrea Bocelli, por exemplo. Carlos colleu a guitarra, pois que non nos estean vendo. Non sei se quería tocar a Joaquín Rodrigo. Espera, acabas de decir que Andrea Bocelli é cego? Carlos.
Espera, que dixes? Por que mencionas a Andrea Bocelli agora? Porque é cego, de sempre. Andrea Bocelli é cego. Sí, bueno, ora Me cago en la a xente está botando as mans á cabeza. Pero espera un momento. Pero, vamos a ver, cabeza. eu necesito ver. Andrea Bocelli. Mi madriña, Carlos. Pon Marta Vale. Sánchez, vivo por ella. Claramente es cierto. Acabo de poner o nombre. Hostia, macho, qué mal, Bueno, a ver, a ti, mira, a ti convence que eu diga Sí, que sí, me vaya que non mal. saibas A ti nada. convence que me vaya mal porque os capítulos no que eu a cago, pois van mellor. Sí, va, entonces convence. Bien, Carlos non sabía que Andrea Bocelli era cego. Estupendo. Eu de Joaquín Rodrigo non sabía ninguén, pero bueno, moita xente da que nos está escoitando non sabe quen é Joaquín Rodrigo, entón... Joaquín nada. Rodrigo... Bueno, pois eso, pois entón vamos poñer ao noso querido Stevie Wonder, que ademais eu e Carlos máis eu, tocamos... Está Carlos tocando. Aí está. Pois efectivamente esa canción é Superstitious e vai ser a que vou poñer agora. Mola porque cando quero presentar unha ventana desordenamos todas. Vamos poñer aí Superstitious de... Eu sei unha cousa curiosa sobre esta canción que estou 99% seguro que a recordo ben. Stevie Wonder daquela... Stevie Wonder tocaba para Jeff Beck cando era moi xoven e escribíalle cousas. Jeff Beck, espero que todo o mundo Jeff Beck, sabemos quen é Jeff Beck, verdad? No. Mas que sí. Sona mo nombre, pero non sei quen é. Pois John Bon Jovi di que é o mellor guitarrista da historia. Ostras. Jeff Beck é o guitarrista morreu ano pasado, fai 2. O último concerto creo que foi con Johnny Depp, que lle foi ali. Jeff Beck é... Chame sí, eu creo que sí que sabes quen é. O que pasa é que o mellor ahora non te das conta. Bueno, da igual, o rollo é que é un guitarrista mítico. E creo que esta iba a ser pa él. Superstitious iba a ser pa Jeff Beck. Pero creo que Jeff Beck... O sea, non é que lla regalara porque a fixo Stevie Wonder. Faltaba máis. Pero creo que como que ya cedeu ou algo así. Bueno, se alguén sabe a historia que poña comentarios. Eu sei que era algo así. Perdón. Nada, un bo dato que eu tampouco sabía. Que, por certo, vou dar algún dato da orixe da enfermidade, discapacidade. Neste caso, Stevie Wonder naceu 6 semanas antes do esperado. E por a causa deso, supoño que eran outros tempos, ao mellor nos tempos de hoxendía, pois é menos probable que pase, pero desprendéronse as retinas. Entón, xa é cego de nacemento. Eso. Como tamén un dato, vendeu máis de 100 millóns de discos e ten 3 Grammys a mellor álbum. 3 álbums consecutivos que sacou está vivo ainda, ten 74 anos, se non me equivoco. Pois vamos a darlle aquí a play e escoitamos un cachiño de Superstitious. Sempre temos a imaxe del de tocar o teclado, o piano, pero é multiinstrumentista, toca a batería, toca guitarra, toca varios instrumentos, podes ver na Wikipedia. Canta de puta madre. Canta, bueno, eso, canta espectacular. Aí vai. Yeah.
Está aí. Nunca aburre esta canción. No, a verdade é que, a instrumentación é bestial. A verdade que moi ben. Sobre este tema, non sobre esta canción, sobre este tema da cegueira, neste caso, hai que dicir que sabedes quen é Louis Braille, ou Louis Braille, que é francés, non sei como se pronuncia. O inventor do braille. Por suposto. Se hai algunha persoa que nos escoite que non sabe o que é o sistema Braille, é como leen os cegos. É un sistema de que tocan hai uns puntos e tal, bueno, as letras son eso, tocan puntos en relieve e son capaces de ler así. Bueno, pues Braille era músico, tá ben? Tocaba o violonchelo e o órgano por iglesias de toda Francia. Porque, bueno, podes dar unha anécdota que tamén era cego. O sea, non inventou, porque podía inventalo unha persona con que tuvera vista, pero era cego tamén. Bueno, vamos pasar ao seguinte. Vale. Que é un dos mellores músicos da historia. É que, neste caso... Juan Magán. Hostia. Que eu non teño unha discapacidade, non quero chistes sobre isto. A ver, ten algo de ceguera en cuestión de calidad musical, pero bueno. Pues nada, isto xa cambiamos de discapacidade, Agora pasamos directamente a vamos a intentar que o adivines, a ver. É xordo. Beethoven, correcto. Mellores músicos da historia, Beethoven, ou xordo, Beethoven. Beethoven, o xenio da música clásica, un dos, seguramente top 3 de compositores clásicos da historia, xunto con Mozart fijo. Bach. Bueno, pois, no caso de Beethoven non naceu xordo, empezou aos 26 anos e aos 44 quedou de todo xa, xordo de todo. Non se sabe moi ben a orixe. Bueno, sí que se sabe a orixe, sábese que foi das altas dosis de plomo que tiña. Eu oíra que fora o pai que lle zoscaba fuerte. Bueno, documenteime, non foi por eso. No? Tiña altas dosis de plomo no corpo e isto sí que é unha teoría, pero leína en varios sitios, é que Beethoven bebía moito viño e creen que era máis viño cativo e creen que daquela había moitísimo, daquela había o viño con moitísimo plomo e que foi por beber moito viño e que tal. Hostia. Eu non sabía ni que Beethoven bebía, pero bueno, para sacar semejantes todas de canción, pois sí. Vale, pois vou poñer unha canción que, bueno, neste caso un cacho da novena sinfonía que a compuxo completamente sordo. O sea, aí estaba xordo de todo xa. E nada, vamos a... Bueno, me extraña que nadie non coñece... Bueno, a novena non é tan conhecida, Eu vou poñer o cacho máis coñecida. Esa que tocaste ti, bueno, non, esa que tocaste para Elisa, pero a máis coñecida é a quinta. A máis coñecida é a novena, que é o hino da alegría. Pa min a máis coñecida é a novena. Pois non vou poñer o hino da alegría, melodía. De feito, non era o himno europeo ou algo así. Eu estou equivocado. Eu creo que o hino da alegría está considerado como himno europeo ou foi ou algo así. E é como a súa ópera prima. Non sei, que claro, non sei en que minuto está o hino da alegría, se non podíamos poñer. Quero dicir, eu creo, estou bastante seguro, cando a xente fai referencia, no? E cando alguén che di, joder, fixeches isto é a túa novena sinfonía. Non din, é a túa quinta sinfonía, no. É a túa novena sinfonía. Xa. Porque... Sí, tens razón, nese aspecto sí que é verdade que din así. Non sei en que minuto é... Eu creo que o final... Xa, sí que ao final era o último momento que iba a poñer, pero claro, non empeza así. Bueno, a veces... sí... hombre, supoño que onde está máis reproducido... Sí, deixo aí, sí. Cando empezo os baixos aí co... sí. Despois xa lle meten tralla. Sí, de momento a mellor non estás escoitando moito.
o señor aí con un fagot, sufrindo un pouco. Bueno, unha canción que seguro que non nos dá problemas co copyright porque a música clásica é libre. Public domain, non? Dominio público. Sí. Pero cando hostia ven o coro. É que me parece que máis tarde o coro. Ahora fan esta tal... Será no cacho ese... Hostia. Un cura. No cacho aí que che pon YouTube onde máis reproducido. Xa, pero non é aí, Non é aí? Espera. É aí, Vale, é esa. Vamos. Voy a dar un pouco para adiante. No. Deixo aí. Deixamos ver. Ese é o cacho importante. Xa. O cacho... É increíble que puxera isto sin poder escoitalo, é que ten un mérito de eso é telo na cabeza, ter as notas, estás a imaginalo dentro da tua cabeza, eso ten que ser espectacular, o sea, ten que ser dificilísimo. A ver, xa estaría acostumbrado, xa levaría, pero bueno, é de admirar, a verdade. Crear unha cousa así que eu creo que aínda que non che gusta a música clásica, todo o mundo conoce esta canción. Ti viches a peli Copy in Beethoven? No, de Ed Harris, non me acordo que máis, Navin. Sí, de Harris e de Diane Kruger. Kruger, sí, Pois recomendo, está guai, porque fala da copista que tiña. Que eso, polo que teño entendido, polos, xente que así que sabe o tema, me teñen dito que é bastante fiel á realidade. A ver, eu creo que primeiro, por un lado, estaba a copista que lle axudou. A copista era unha experta en Beethoven. Bueno, Beethoven pediu unha persona masculina, porque Beethoven, a ver, era a época tamén, pero bueno, sí. Beethoven non lle gustaban as mulleres, pero esta tipa era moi boa, por visto. Pero o rollo é Beethoven, quer dicir, non naceu sordo, entonces, claro, a ver, estamos falando dun fulano que esa xente escoita música na súa cabeza, pero aparte, na peli, que polo visto é unha cousa tal, que el usaba, se puñía unha movida aquí, el non era 100% sordo, non era completamente tapia, sabes? El escoitaba algo,
así, pero moi de tal, pero e se puñase como unha especie de biombo na cabeza cando tocaba o piano. Así, e bueno, non sei, entre eso e a copista e bueno, o feito de que era Beethoven, pues... Porque despois creo que despois de eso fixo unha cousa, joder, que non me acordo, pero o que fixo despois era duro, non me acordo da peza, pero polémica, o sea, era desto que diste, no, o sea, porque era, decía, es fea, pero mola, ¿sabes? Y la gente, bueno, yo no la entiendo mucho, ¿sabes? No, é que non me acordo, creo que foi o seguinte que fixo despois da novena sinfonía. Claro, alguén que estudie pues, música clásica saberá, eu non me acordo, pero bueno, eso. Beethoven que tamén é un perro famoso. Sí. Bueno, se non existir este Beethoven, seguramente tampouco lle puñerían este nombre ao can. Probablemente. Bueno, esta interpretación era de Daniel Barenboim, que é un dos mellores directores de orquesta, ca West Eastern Divan Orchestra. Vale, moi ben, pois pasamos ao seguinte, que neste caso eu tampouco sabía que era así. Isto é máis actual. Vou dicir, é unha muller é autista. É unha estrella hoxe en día. É autista? Bueno, pero que grado de autismo? Non será moi alto. Pois non sei, a verdad. Hai xente que ten autismo ou Asperger e tal, quero dicir, non... Vou che dicir agora, porque podo consultar. Pero ti crees que podo adivinar? Sí. Dime algunha pista máis. É rubia. Silencio. Mira, é varios colores. 2 en concreto. Nivel 2. Non sei os niveles do autismo. Katy Perry. No. É que así que se poña colores. Tonks, de Harry Potter. É australiana. Australiana. E que se pon colores así. Vouche poñer... Vou empezar a canción sin aínda presentala. Vale. Bueno, teño que presentar para que, é verdad, que eu escoito, pero vos non. Entón, nada, a ver. Bueno. Díjocho. Venga, va. É a autora de Chandelier. Tres letras compoñen o seu nome. Pis. Bueno, algúns xa saberedes de can estou falando por o de Chandelier. Estou falando de Sia. Sia é australiana. Sí. Parecía francesa ou algo así, non? Oye, non é por nada, pero feito que se tape a cara e que sea autista, aí vexo unha relación. A min que me perdonen, por Dios, si estou dicindo unha barbaridade. Ou, espero non ser ofensivo. A mí me parece que ten unha relación eso moi clara. Non sei, eu aí... Unha persona, un artista, que a súa imagen a basa en poñer na portada outra xente e que se pon un flequillo que prácticamente non lleves nada, algo hai aí. Xa. A verdade é que, bueno, en esta en concreto, nesta canción que vou poñer, que é Chandelier, vou poñer Chandelier, vale, estades fartos de escoitala todos, pero é que eu xa eu teño que decir que non son fan de Sia ni nada, de feito pareceme un artista que fai moitas cancións parecidas entre sí. Sabes? Por exemplo, o single que ten agora, non me acordo como se chama, é moi parecido a Chandelier. A mí que me mola de sí. Cheap Thrills. Yeah, esa. Esa, perdón. Nada, pois eso. Eu é porque encántame ver acústicos de xente aleatoria, vanme recomendando outros. Encontrei este vídeo fai anos, que de feito recomendei yo a Follarín, que é un colega noso. Ostras, flipei. Como canta en directo, que dá unha voz impresionante. Vou poñer hasta que acabo o estribillo. Veña, va. Party girl, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down. Say I'm the one for a
Good time call phones blowing up, the ring on my doorbell. I feel the love, I feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ring. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ring. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ring. So I'm bad that I lose count. I wanna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird for the night, fill my tears as I dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Well, I'm holding on for dear life, won't look down, won't open my eyes. Guai, sí. A ver, Isto pasa que hai xente que son pop divas que son, a ver, Lady Gaga é unha cantante de la hostia. Como de la Beyoncé, hostia. por exemplo, que xa falamos dela a temporada Beyoncé pasada. tamén, claro. Si, teñen unha voz impresionante. Eu, a ver, é o que iba a decir, xa nos discos, nos singles, música de estudio, se ve que ten boa voz, que non ten autotune, nin cousas destas que lle meten, pero, claro, ainda así impresiona, sabes? Porque ademais nesta só hai un teclado aí de fondo, non sei, mas ten justo, sabes? Como que se recrea, tal, está moi ben. Recomendo vos aos que nos estás escoitando, pero non vendo ver ese vídeo, que é un live nun, bueno, é que non sei, pode ser francesa polo Cauet Sur. Pois eso. Ben, pois xa tocamos a cegueira, a xordeira, o autismo. Joder. E Eu non sei por que me dá, hai algo no podcast de hoxe que me dá algo de non sei, vanos censurar. non sei se nos van a cancelar. Mira que creo que o estamos facendo con moita suavidade e hermosura, pero non sei, é que No, bueno, arreo. Mima, non estamos tratando mal a nadie, nin estamos siquiera... no, pero bueno, De feito, estamos falando todo o tempo da música, non? Vame, Sí, sí. Si eu non teño ningún problema, creo que non estamos facendo nada malo. Solo é un aire de que haya xente que non sei, me dá igual, tamén che digo. O sea, me la suda, pero bueno. Ti dalle para diante. Vale, bueno. Este caso é de que, o sea, o seguinte caso é, non sabía, o sea, coñezo ao artista, pero non sabía tampouco que tiña esta discapacidade. Sabes quen é Roberto Carlos, e non o futbolista? Merda. Mas tamén é brasileiro, pero... a ver... No, pero sí que me suena así. A ver, é un cantante. Bueno, destes dos anos 70, 80, que, bueno, Sí, os 90 que foron bastante coñecidos por aquí, por España tamén. Me suena. Espera un segundo, que queda así anda a entrar e salir. Que é o terceiro componente deste podcast. Que así que ahora tose menos. Sí, tose menos, agora serio. Bueno. Está aquí ao meu pé. Bueno, pois vou presentar xa a canción. Bueno, pois resulta que amputaronlle unha perna aos 6 anos. Claro, é unha discapacidade que ao ter unha prótesis non se ve, pero bueno, que sí que pasou, e atropellouno unha locomotora. Por eso, o sea, Que? Sí, atropellouno unha locomotora, cuidado. Atropelló, ai, Dios mío, querido. Vamos poñer unha das súas cancións míticas, Un gato en la oscuridad. Cuando era un chiquillo, qué alegría, jugando a la guerra, noche y día, saltando una verja, verte a ti, y así en tus ojos algo nuevo descubrí.
Las rusas decían Oxe, unha I love you. eres mía. Un gato me hacía compañía. Desde que me dejaste, yo no Coñeces sé a canción? por ¿Cómo? qué A canción, conoces? la ventana Sóname. Ben o estribillo, es creo más que vas a conocer. grande sin tu amor. El gato que está en nuestro cielo no va a volver a casa si no estás. No sabes, mi amor, qué noche bella. Presiento que tú estás en esa estrella. El gato que está triste y azul nunca se olvida que fuiste mía, mas siempre sabrá de mi sufrir, porque mis ojos una lágrima hay. E esta canción estaba en alguna serie? É que esta canción versionaron por exemplo, Tamara, a que non é No Cambié, a outra, a que canta boleros. Pues, Tamén vas falar dela? no, pero podíamos un día falar de, sin que resulte ofensivo, de fricadas da música, no mundo da música. Leonardo Dantes, Tamara, cosas así. Tiene nombres mil el miembro viril. Las Nancy's no, como se chama? Joder, o marido de Alaska. Ah, Mario Vaquerizo. Como se chama o grupo ese que ten? Bueno, Non sei. Bueno, alégrome que non o sepas, porque... Sí, creo que se chama Nancy Rubias, pode ser, sí, sí. Nancy Rubias, sí, pode bueno. ser. A mí me parece unha vergüenza, pero en fin, Pois sí, home. es así la vida. Pois aí está Roberto Carlos, que ten un montón de cosas conocidas, eu flipei ao velas, xa, algunhas... É que a mí, como malo rollo Luis Miguel e tal, ao final estes paus toqueinos todos. E ten un montón delas, podía poñer outras cancións, pero bueno, esta en concreto, pois é das máis conocidas. Vale, vamos irnos ao noso rollo, que xa levamos bastante tocando outros paus. O noso rollo, e nuestro rollo é el rock. Entón, vamos a pasar a ver. Parón dramático. Vouche poñer unha foto. A ver, Veña, se sabes quen é. Como unha foto e que non sea porno. A ver. Porque senón nos cancelan. Tommy Yomi. Aí está, hombre. Pois sí. Tommy Yomi, esta seima, joder, que sí, que ten, de feito, el toca como toca porque como que se rajou aí a parte superior, unhas falange dos dedos. De dous dedos, do medio e o anular da man dereita. Que é, para que non sabe, é co que toca, porque ele é zurdo. Entonces é co que toca os trastes, o mástil. Claro. Entón, claro, aí hai que apretar. E leí unha curiosidade na Wikipedia, que non sei se é verdade, porque non hai fuentes, pero pon que... Vou ler textualmente en castelán, ¿vale? Tras un accidente con una prensa en una fábrica en la que trabajaba, que le costó la punta de sus dedos medio y anular de la mano derecha, adaptó unas prótesis de goma en sus dedos y bajo la afinación de su instrumento con el fin de que las cuerdas quedaran menos tensas y por consiguiente menos duras al tocar para evitar el dolor. Como resultado, aquí va o dato, su afinación en C sostenido dio la tonalidad característica del heavy metal, razón por la cual se le atribuye ser el creador de ese género musical, hecho por el que se le conoce como el padre del heavy metal. Fuente, bueno, non lo sé. Non sei. Eu estou por decir que el non tocaba en do sustido sempre. Porque aparte, pero a mí o que me sona, pero sí que hai unha relación entre el crear o heavy metal que sí, porque Black Sabbath, sí, Black Sabbath. Son os que, o sea, crearon un pouco tal, pero bueno, son como a primeira banda que dis, vale, isto é unha banda de heavy metal. Xa había outras bandas que facían cancións que eu creo que se podían considerar heavy metal, pero esta é como a primeira banda que facía heavy metal. Pero bueno, como pero ti para que as cordas fagan menos daño non tes que destensalas. Tes que ter un calibre máis fino. Sabes? O sea, si ele usaba pues 0.10 e te pasa a 0.9 ou a 0.8, pues non tes que cambiar a falaban deso tamén, de, bueno,
de que sobre, estuvo se que andar cambiando, porque de feito hai pan como un que usa uns rollos de goma, pero na maioría das fuentes pon que toca con dedales. Como que os dedales xa tal. Sí, É que sí. se acostumbrou, que lle costou, pero que se acostumbrou, bueno, como todo. Home, o que pasa é que creo que o que sí, igual me equivoco, pero creo que, claro, heavy metal está basado en power chords, ¿no? Que, mira, power chord, para que non o clase teórica sepa, de Carlos. para que non o sepa, un power chord é isto. O sea, sona power chord porque sona potente, ¿no? Pero son dúas notas na máis, non son como os acordes que todo o mundo toca aquí arriba de... Xa. Entonces claro, a él tocar, creo que tocar os power chords lle resultaba moito máis fácil. Entonces creo que compoñía basándose en power chords e de aí saliu un pouco o género porque era o que a él, o sea, por logística. Casi, o sea, por necesidade. E sí, eu creo que é curioso eso, pero eu estou bastante seguro que eso, ademais o li nalgúna, non sei, na Guitar World, nalgúna entrevista a él ou incluso máis de un sitio. Eu estou bastante seguro que algo así. O de do sostido, seguro que sí que había, a ver, igual, non sei, igual me equivoco, pero eu estou bastante seguro que Paranoid está en mí. Xa, eu E a tamén afinación creo que expande. é que eu teño tocado Paranoid nunca desafiné a guitarra, No, pero bueno. claro, eu creo que é máis ben o rollo ese dos power chords, pero bueno. Eso, Pois eso, aí queda dito. queda dito. E se sabedes vos, recordvos, se sabedes algunha anécdota, se sabedes algún músico tamén que superara este tipo de adversidades e que non nombráramos aquí, pois podelo poñer nos comentarios. E así. Ocúrseme un relacionado con isto, Django Reinhardt. Ah, Sabes sí, leín sobre el, pero non vai estar, pois moi bo dato aportado porque non o teño aquí apuntado. Pois moi rápido, Django Reinhardt, guitarrista de Gypsy Jazz, o máis famoso guitarrista de Gypsy Jazz, que era un fulano que hubo un accidente, non sei como foi o rollo, non sei se hubo un incendio, unha especie de accidente, e o rollo é que el tocaba moi ben xa, pero perdeu a mobilidade en 2 dedos da man do mástil. E con 2 dedos, co índice e co medio, me parece que eran, tocaba, pero animalada. E, bueno, eso, que lle interese, Django Reinhardt. Lín sobre el bastante, o sea, lín, estuve documentando para apuntando para non, bueno, para ter un pouco de dato aquí tal. Nombraba, no, que pasa que claro, tuve que cribar máis conocidos, claro, por exemplo, eu non conocía a Django. E agora, pois, teño aquí, bueno, xente que pode conocer a maior parte do mundo. Xa. A ver, Tony Iommi é o guitarrista de Black Sabbath, despois estuvo en Heaven Angel, pero... Heaven Angel está en Ribeira, non? Sí. Pero seguramente hai xente que non os coñeza, porque se non lle mola o rock, pois poden desconocer Black Sabbath. Hai algún dos que vamos nombrar próximamente, pero bueno, eso era así. Pois eso, Carlos nombrou Paranoid, escollín Paranoid tamén, porque para min tamén é a canción máis conocida. E neste vídeo en concreto, que estou intentando poñer directos de todos, vese, sobre todo o primeiro, precisamente como ten eses, bueno, dedales ou, bueno, esas prolongacións artificiais dos seus dedos para tocar. Vamos alá. Bueno, esto non está en mí, pero original creo que sí, Este directo no documentou, claro, xa estaba... Está en re. Típico rebaixe de tonalidade de cando eres máis
iso, Pero pois, está baixado, me parece, porque eu creo que Ozzy tocaba en mí como casi todo hard rock nos 80 e tal, cando tiña voz guai, pero xa... Claro, normal, que agora. Tal, baixa a tonalidade, pero eso está en re, non está sendo sustido. Ese en concreto, eso. Xa. Bueno, vamos a pasar a outro que é bastante conocido, que ti supoño que saberás, un batería do Xergon Pista, o único batería deste podcast vai ser. Bueno, único no, despois teño algo para o final, así que, bueno. Bueno, o batería é dun grupo rock tamén, máis blando que Black Sabbath, é un grupo xa máis rock deste moi, bueno, chámase Rick Allen. Sabes quen é Rick Allen? Rick Allen. É que eu este sí que sabía, Rick Astley no. Rick Allen, a ver, sóname, pero me dá que Rick Allen é un nome bastante común no mundo do sago. Hostia, non ten brazos. Ten un brazo, sí. O que pasa é que ao outro lado non se ve. Bueno, como é británico. O grupo é Def Leppard. Non jodes. Sí. Esta batería original é que ainda toca hoxe en día con el. Def Leppard, que é un grupo bastante conocido, el, en concreto, nasceu co brazo, pero tuvo un accidente aos 26 anos. Intentou adiantar a un coche, foiselle, volcou, e o cinturón de seguridade soltouse e arrancou o brazo. O brazo esquerdo, sí. Moi heavy o tema. E nada. Gore, este é un episodio gore, Eu creo que... A ver, é que sabes o que pasa? Vou facer un inciso aquí. Agora vamos poñer unha canción de Def Leppard, a máis conocida, que sona en Rock FM 25 veces ao día, ou quedo no corto. A ver, isto non ten nada que ver ca música, nin co podcast, nin nada. Bueno, con podcast ten que ver, non con noso, pero... Eu estou... aos que vos gusten os podcasts, que... ao menos estás nos coitando porque vos gustamos nós, ou porque vos gustan os podcasts, bueno. Eu son moi fan do True Crime. Pero non do True Crime que hai en Netflix, que é bastante, bueno, agora como o True Crime se leva, como o True Crime se leva, fan True Crime de todo. O meu veciño matou ao can, pois veña, vamos facer un True Crime desto. Bueno, pois eu sigo a un home catalán que fai os mellores True Crime do mundo, Carles Porta, que fai unha... é conocido por facer unha serie de documentales que se chaman Crims, que é a hostia. Son todos basados en Cataluña porque ele é catalán, pero é moi neutral, sabes? El solo informa, dache os datos, entrevista a familiares das vítimas, das familiares tal, e incluso non vos spoileo ni nada, resolveu algún casos de, por exemplo, dunha persona desaparecida de fai 20 anos, gracias a facer os estudios e o documental, resolveu o caso, e despois tamén resolveu un asesinato. Bueno, increíble. Pois eso, estou viciado, fai un ano que xa acabei de ver todos esos capítulos, pero douseme por mirar se tiña algo máis. E ten un podcast tamén de casos xa máis conocidos de casos en España, non en Cataluña, en España en general. E aí nos Amazon todos escoitando e dixen, a ver se podo encontrar algo relacionado ca música así, pero non hai nada. En plan, asesinatos lúgubres na música. Pero non hai nada. De mortes xa falamos do Club dos 27. Creo que sí que hai, Bueno, claro, pero hai dous ou así, sabes? Non podo sí, non debe haber moitos, pero por sorte creo que os músicos son un pouco menos psicópatas. Pero sí que algo li de algunhas cousas moi macabras, de algún grupo de black metal. Había unha historia de non sei que grupo de black metal, non sei se era sueco ou finlandés, que sí, creo que hubo asesinato. Sí, algo topei, pero non para rellenar un programa, verdad. Pero bueno,
eso, entón, bueno, a miña fricada xa está solta. Oye, pero eso sí que estaría guai para un programa, sí. Facer un Entre Dúas Terras True Crime. Xa. Podemos facer todo. Mas eu agora son un experto, sabes? Estou A aquí, ver si atopo eso e cho mando. E se ti che moleso, Sí, claro. Preparas ti o programa. Eso porque sí, creo que tiña chicha a movida esa, porque creo que era unha movida de que un da banda matou a outro da banda e ocultou, pero non sei, pero bueno, non sei, creo que era unha cousa aí turbia, moi turbia, sí. Bueno, pois o rollo. A ver se algún capítulo facemos así. Bueno, pois nada, vamos a poñer por Son Sugar on Me. A mí mira que me gustan cancións de Def Leppard, pero esta non me gusta nada. Pero bueno, vou poñer porque é a máis conocida. É a máis conocida, e bueno, en directo vin este cacho, pois tampouco me disgustou tanto. A batería está tocando con unha consola. Love is like a bomb, baby, come and get it on. Living like a lover with a red iPhone. Looking like a tramp, like a video van. Demolition woman, can I be a man? Razzle-dazzle, flash a little light. Television lover, baby, go all night. Sometime, anytime, soon it's sweet. We gon' miss it innocent sugar. Ese guitarrista parece bello, pero está amasado, non sei como vai. Bueno, pois eso. Nada, solo me quedan 2. E despois quédame un bonus track, sabes? Estes xa van ser así rapidiños porque non hai moito que contar, porque eso. Vale, o seguinte caso que tampouco sabía, bueno, é dun grupo que se chama Portugal The Man. Non sei se suena. A ver, a canción van a conocer porque os nomes de Portugal. A canción ganou o Grammy a mellor canción do ano ou algo así, o sea que... Bueno, os Grammys... Sí, bueno, xa, pero bueno. Totalmente... É unha canción conocida. Bueno, busquei un directo que é dun programa de televisión, igual non lo tumban, así que cando este vendo en YouTube. Igual teño que facer aí extramonías para emitirlo, pero bueno. Bueno, poñer Feel It Still, chama esa canción. E aí vai. Ibai, que está baixando de peso. Bueno, vamos alá. Bueno, espera. Un inciso, non dixen que pasaba aquí. Resulta que o guitarrista quedou parapléjico dunha caída. Pero bueno, foi xusto antes de empezar co grupo. Entón, digamos que desde que se fundou o grupo xa era parapléjico. Pero bueno, eso. Pois vamos a ver, de feito está neste directo, está en silla de rodas. Vamos a ver. A canción é conocida, vas a ver como vas conocer. Sí, pilla la canción, É o cantante de Rappans, tío. O cantante ten unha chapa que pon Best Dad. Ostras, está aí... Ai, non me acordo como se chama o autor. Non sei quen é. Oliver Tree.
Pois xa vedes. Pero algo falta neste top, que é representación española. O sea, xa vimos a Roberto Carlos cantando en español. Sí que estaba Serafín Zubiri nos que dixen que eran cegos, pero vamos a poñer a un rapeiro español que ten parálisis cerebral. É coñecido, e de feito é actor, e tamén, por exemplo, fai el Club de la Comedia, ten algún monólogo en el Club de la Comedia. Non sei se a xente que nos está escoitando xa sabe de quen falo. Sorpréndeme porque eu escoitei a esta persoa na radio varias veces e tal, o sea, cancións dele na radio, pero para encontrar un directo, mima, temos máis directo ecos nos 2000. O sea, non sei que pasa, ou non nos deixa subir a YouTube, ou os poucos directos que ten son colaboracións, ni siquiera está el solo. É moi raro, pero bueno, vou poñer unha que é unha colaboración tamén, pero bueno, que se ve. Estou falando de El Langui, que de feito sale na película Campeones. Sí. Bueno, vamos poñer un cachiño, que de feito non conoso a canción. Peliculón, Campeones, Nada, vin, non a vin, teño que... Eu vine xa un par de veces, está moi ben, Pois teño que ver. Mantén la mano en el aire, mantén la mano en el aire. Está vacilando con su discapacidad. Mantén la mano en el aire. Quieres ir a echar los pipolleres, tu puchada con la boca. Non é isto, para que non estea vendo. Pero como no la tengo, se la pena pequeña, la carreta se me dice. A93. Todos los adolescentes cuando escuchan la cagarra para de mental, letal que cuando preguntan qué tal responde que muy mal por la culpa de este leal. Tiro el contrabando. 1, 2, 3, microphone, you see motherfuckers keep chupándome lollipop. No me quieran competir, perderán contra mejor. Chutina por la shield. Que no para combatir, pero no para actuar. En silencio tu recuerdo por si me vuelves a amar. Que no quiero estar contigo, que ahora eres mi enemigo. Morir por lo prometido y que no cumpliste jamás. Derecho, que cigarro la mañana, ñanga. Siete silleras, eso ñanga. Lávate la cara con la nega, ya pega. Y cuando abras el ojo, no se tira nada. Pero que escuchen la de Pampa 9-3. Pero que escuchen la de Pampa Chichina. Pero que escuchen la de Pampa 9-3. Pero que escuchen la de Pampa. Pero que griten puta, buscando la luz. Gitano raperito de cool. Chalana paluchín, chinaquita que guau. Pero bueno, el non o vimos cantar. No, xa canta, pero bueno, nada, perdón, saleume este vídeo un pouco así, pero este vídeo é que non ten nada en directo. Xa. Que mal. Bueno, pois nada, é que os outros vídeos eran gravados con móvil e víanse peor que este tamén é gravado con móvil, pero bueno. E por último, bonus track é... Ese non vou pretender que o adivines porque, vamos, isto atopei no así, pero non ten ni pés ni cabeza. Bueno, é un grupo del Congo. Hostia. Que se chama Staff Benda Bilili. El núcleo de la banda... Pareceme genial. O sea, el núcleo de la banda está formado por 4 cantantes guitarristas que son parapléjicos. Tuvieron poliomielitis cuando eran jóvenes y se desplazan entre ciclos espectacularmente personalizados. Entón, collín a súa canción máis conocida en directo, que hai que decir que non é tampouco dunha calidad bestial o vídeo, pero bueno, vou poñer eso, un cacho e xa finalizo este episodio a falta de as nosas conclusións finais e todo eso. Vamos a poñerlo aí este último vídeo. Non son tan guai.
A miña conclusión é que non hai puta excusa para non tocar un instrumento. Exacto. Eu creo, eu é o que quero, digamos, sacar en... O sea, vamos, de positivo neste vídeo é que as adversidades podense superar, sea cal sea. Non ten por que ser unha discapacidade, tipo, podese che morrer un familiar, podeche pasar todo, realmente podese salir adiante. Esta xente é exemplo de, vamos, e hai casos de todo tipo, que eu sigo tamén un programa de radio no que o presentador é cego de nacemento. Cando empezaron a salir as típicas, descubriron que cunha operación aí, si a túa ceguera ven de tal cousa, pódese recuperar a vista. E el dicía, é que non me interesa en absoluto, eu levo toda a vida cego, eu non conozco outra vida e tal. Entón, aquí tocamos temas de xente que a súa discapacidade atende de nacemento e para eles seguramente sea máis fácil, pero tamén vimos moitos de que foi a raíz de un accidente e seguiron ou incluso se creceron máis. Entón, nada, eso vémolo día a día no deporte, sobre todo, xente que, vamos, que compite a nivel mundial, vamos, e xa no día a día en xeral. Non sei que nos estará escoitando este podcast, pero bueno, realmente tamén que sea un soplo de aire para a xente que pues, acaba de pasarlle algo e se ve que perdeu todo, non? Todos pensamos, eu si me pasa isto, eu si me pasa aquilo, pero realmente podese salir. Pois sí. E que, algo máis que añadir, Carlos? Pois como levantamos isto ahora? No, que estou totalmente de acordo contigo. Era para acabar o podcast con algunha risa. Título do podcast: Gore e non sei. Tema delicado, poñemos, tema delicado. Tema delicado. Pero é que se lle poñemos un tema delicado, entonces estamos recoñecendo que é un tema delicado. No, é que claro, non podemos facer iso. Entonces ten que ser adversidade, no. Ninguén pode comigo. Ese me gusta. Ninguén pode comigo, punto. Gore. Así como para reventar a cabeza, ¿no? No, ninguén pode comigo, está moi guai, sí. Gústame, sí. Vale. Pois ninguén pode comigo, nin con Carlos. Así que con ninguna destas xentes que puxemos hoxe. Así que escoitaredesnos outra semana máis, porque ninguén pode con nós. Sin máis, Carlos, un saúdo dende aquí, dende Rianxo, desde a aldea de Brión, en Leiro. Que ben che quedou eso, tío. Así tal, porque se non quedou mal con ninguén, que ao final é a nosa maior audiencia desta zona. Que por certo, bueno, non é que, non sei se dicilo, falando do true crime, temos aquí un asesino neste pobo, que tamén trata Carlos Porta. No pobo, en Rianxo, xa sabemos todos quen é, e non vou, bueno, ainda que ten as súas orixes en Brión esa persoa, pero bueno, non vamos ni nombrar para non darlle... No, hombre, no, xa sei que no, pero por que coño estamos falando dese fulano? Por eso, no. Pero que ven esto, pero no. True crime. Bueno, pues nada. Non nos censurar, por favor. No, sí, que non estamos dicindo ningún nombre, o sea que... No, por eso. Bueno, pois nada, Carlos, a la forma de verche outro día máis, vémonos no próximo episodio. Deixamos buscar con o noso ending favorito. Chao. Chao.